Acabamos de poñer en marcha o sistema de licitación electrónica con 5 expedientes que de momento xeran ou representan un importe global de 5 millóns de euros. A implantación será progresiva en todas as consellerías e con isto estamos completando a folla de ruta xa deseñada no plan estratégico dunha administración eficiente, austera e cercana ao cidadán. Unha administración electrónica que completa a idea xa posta en marcha de factura electrónica agora hai pouco máis dun ano. Seguiremos, como digo, implantando estes sistemas de licitación, facilitando aos licitadores que elixan entre utilizalo ou seguir presentando os expedientes de forma tradicional, porque, en todo caso, queremos sempre garantir a libre concorrencia.